Otra vez temos que falar do complexo tema dos incendios forestais. Hoxe, a través dunha iniciativa do Partido Socialista, que introduce o noso entender aspectos que son moi importantes neste debate, que non foran introducidos previamente, o cual desde a Alternativa Galega Esquerda que queremos agradecer. Evidente que o factor fundamental para evitar os incendios forestais é que a xente viva dignamente no medio rural. Como exemplo, vou citar o do macizo central ourensán por cercanía, donde non hai moitos anos existía un gran número de cabezas de gando, tanto o cafrino como o ovino, que hoxendía, por desgracia, non temos. Nese momento existían lumes nesa zona, porque tamén hai que recoñecer que o lume foi utilizado históricamente para rexenerar pastos, pero en ningún momento eran da magnitude dos lumes co que nos atopamos actualmente. Estaban restringidos, perdón, a pequenas áreas debido ao grande uso que existía do monte, non? O problema que temos actualmente, a aparición dos incendios forestais, está ligado á ruptura que existiu entre a agricultura en si mesma e o monte. O monte foi históricamente o soporte fundamental da agricultura no noso país. En un momento que se rachou, teño que dicir aquí que violentamente, porque os gandeiros e os agricultores foron expulsados do monte por unha fam forestalista da dictadura, pois comenzaron os problemas no momento en que a xente foi apartada do monte, que a xente non se permitiu seguir mantendo o seu modo de vida, que estaba ligado fundamentalmente ao aproveitamento dos montes para a súa axuda na agricultura, pois estoupou unha bomba que hoxe en día, despois de 40 ou 50 anos, seguimos padecendo. Por lo tanto, nos parece moi importante que a Xunta considere que para evitar os incendios forestais o fundamental é que a xente siga vivindo nas áreas rurais e poida aproveitar o monte para o seu beneficio, tanto para as súas explotacións agrarias como a complemento destas actividades agrarias. Sen embargo, vemos que acontece o contrario. Por desgracia, hai 2 anos ardeu prácticamente todo o macizo central e hoxe en día os gandeiros da zona se atopan con multas por pastar nestas zonas. O macizo central ardeu completamente por unha negligencia da propia Xunta de Galicia e agora os gandeiros da zona puxesen lume ou non puxesen, están pagando as consecuencias sin que desde a Administración se estén dando alternativas. Isto para non ser gravísimo, porque o que pode provocar é que toda esta xente que sigue intentando vivir nestas zonas, que para non ser fundamental que existe unha elevada actividade agraria gandeira para evitar os lumes, pois non se está dando ninguna alternativa, nada por parte da Xunta, simplemente multas e promesas incumplidas. Vou volver a citar aquí o de gandeiros que xa fixeron os seus pastos por negligencias do Servicio de Extinción de Incendios, os que tanto a conselleira como o secretario xeral de Medio Rural e Montes visitaron e fixeron 20.000 promesas no momento, evidentemente porque isto saltou a prensa e había que lavar a cara, pois hoxendía seguen esperando por esa axuda. E non só iso, neste momento están sendo amenazados con multas, con expedientes por rexenerar os pastos que lles deron, por insistir por negligencia dos servicios de extinción. Isto estaba asociado a brigadas sin experiencia, brigadas que acudiron a este lume, a estes lumes fundamentalmente, brigadas sin experiencia que fixeron que o lume se propagase. Non é normal que arda prácticamente todo o macizo central nun par de incendios. Tenho que recordar que o macizo central ourensán ten unhas 50.000 hectáreas, onde
vive muy poca xente e a de Isabel da Xunta de Galicia que permitiu arder durante un montón de tempo porque non era un incendio mediático fixo que lle arderan os pastos a moitísimos gandeiros puxesen ou non puxesen lume e tuvesen pastos de seu ou pastasen no monte, o cual para nós é un moi mal indicio. Por lo tanto, desde aquí, quero apoyar os compañeros do PSOE e instar a Xunta de Galicia a que faga todo posible para que os gandeiros destas zonas rurais podan seguir vivindo ali, porque para nós son fundamentais para que o monte non arda e se arde que as dimensións dos lumes non cheguen o que están chegando nestes últimos anos nesta zona. Tamén consideramos que non é de recibo que o Pladiga se presente cando xa está iniciada a campaña de extinción. Repito aquí o que xa levo defendendo moito tempo e que compartimos cos compañeros do Partido Socialista que consideramos que o dispositivo e as persoas contratadas deben selo só a través das brigadas propias da Xunta de Galicia, introducindo personal novo con brigadas con experiencia suficiente para que estas novas persoas puedan aprender e corran menos riscos personais, que estén dotados evidentemente do material necesario, cousa que por desgracia nos últimos anos non é así, o propio material, a propia vestimenta que están utilizando non é adecuada ou é que teña que reciclar de anos anteriores. Algo do que ainda non faláramos até agora, que a investigación dos lumes forestais é algo que nos potenciou nos últimos anos e que nos consideramos absolutamente necesario para perseguir precisamente aquelas persoas que sí poñen lume no monte e que teñen que pagar por eso, que non castigar colectivamente a todos os gandeiros nas zonas afectadas sin que se lle dé, como dixen antes, ninguna alternativa. Tamén consideramos que non se deben agachar os lumes, que se debe dar toda a información sobre todos os lumes. De nada sirve ocultar o problema, porque a xente pode non enterarse de que nos arderon 50.000 hectáreas no macizo central ourensán. Pode resultar de políticamente rentable, pero socialmente non é, porque as 50.000 hectáreas siguen queimadas. É necesario que a sociedade sepa o que estamos perdendo con todos estes lumes, para que se conciencie cada día máis en que hai que evitarlos. E, polo tanto, para nós a moción do Partido Socialista é moi acaída e, polo tanto, por todos estes motivos que veño despoñer, vámonosla apoyar porque complementa todo o que nos levamos dito e presentado nesta mesma Cámara. Vai na mesma liña de solucionar todos os problemas asociados a esta gran desgracia nacional que son os lumes forestais. É algo que somos conscientes de que non se pode solucionar nunha legislatura nin en dúas, como dixen até agora, pero sí consideramos que hai que tomar o camiño dunha solución co futuro que pasa de xeito moi importante en que a xente poida vivir no rural, que teña os mesmos servicios no rural que en outros lugares, e que as explotacións agrarias poidan seguir traballando e que o sistema agroforestal, as relacións entre agricultura, ganadería e monte sexan efectivas para evitar estes problemas dos que vimos falando todo este tempo e que poidamos chegar a un momento donde estes debates non sexan necesarios no Parlamento porque xa non existan os incendios forestais ou sexan simplemente asociados a pequenas de catástrofes naturais e, polo tanto, perfectamente asumibles socialmente. Mais nada, gracias.